As imaxes falan por si solas. Trátase de unha especie de aparello, de bolsa, paracaídas, algo que choveu, eso sí, do ceo probablemente, moi pretiño do casco urbano de Cuntis. Fai xa algúns días, pero creou moita polémica na zona e os veciños discutían a procedencia do aparello. Non ten, en principio, ningún tipo de significado lóxico e nos queríamos traerlle estas imaxes logo das nosas pescudas para conseguilas por si vostedes, por un lado, saben que pode ser, ou en todo caso, para, por outro lado, tranquilizar a poboación, xa que, en principio, parece que non se trata de algo perigoso, nin siquiera deses artellos ou artefactos que parecen enviarse ás veces para prender lume dende o ceo. Non é nada deso, en principio, iso sí, claramente unha bolsa e unha especie de paracaídas. Ata aí chegamos todos. Por lo demais, lóxicamente, os veciños continúan aínda coas cabalas tentando de coñecer e de saber a procedencia e, sobre todo, o porqué dese aparello que aparecía, non sabemos si con nocturnidade, pero en todo caso si con alevosía, repito, moi cerquiña de Cuntis. Cambiamos de asunto para achegarnos a unha nova que é máis nova hoxe. Por un lado, presentábase a autovía Santiago á Estrada e, por outro lado, hoxe empezaba o período de exposición pública. Pero imos por